Moitísimas gracias. Boa noite. Benvidos a todos e a todas. Somos a Orquesta París de Noia. Votamos a San Pedro de Vilanovo. Ano máis, gracias de corazón a todos e a todas. Gracias dun xeito moi especial aos amigos da Comisión de Festa. Graciñas pola confianza. Aquí estamos, París de Noia, Galilea e París de Noia, para facer unha festa grande. Sempre